Hai centros de saúde novos que levan funcionando un tempo, cousas que todavía quedan por facer. Este é un investimento continuo. Creo que, por moito que algúns, os de sempre, se empeñen en negar as realidades, nós imos seguir cumprindo coa nosa labor. Insisto, aquí, moito máis difícil que noutros sitios. É unha pena, sinceramente, pero eso non nos pode nin desanimar, nin renunciar a cumplir coa nosa obriga. E a nosa obriga é ter cada vez millores servicios, investir os cartos que salen dos impostos dos galegos dende o primeiro euro ata completar moitos millóns, como é o caso, co máximo rigor. Eu agradezo moito, ademais, que esta obra, en tempos nos que é tan difícil facer obras, e agradezolle, por lo tanto, ás empresas constructoras, aos arquitectos, a todos os técnicos que aquí se implicaron para que esta obra rematara, é dicir, nos prazos exactos sempre é complicado, pero podo asegurar que nestes momentos onde é tan difícil, onde hai tanta actividade ao mesmo tempo, creo que aquí as cousas se fixeron razoablemente ben, se fixeron, ou moi ben, máis ben, se fixeron dentro do precio establecido, o cal tamén é algo que hai que poñer en valor con todos os sustos e con todas as alzas e con todas as modificacións que temos moitas veces, e o resultado é magnífico. Isto non deixa de ser un continente, o contido está aquí. E, por lo tanto, se xuntamos o mellor contido, os profesionais e as persoas que van vir aquí, cun continente que creo que está á altura de todos eles, o resultado é magnífico. Vou rematar como estou rematando sempre dende hai uns meses que recuperamos o lema de Galicia Calidade. Galicia Calidade son moitísimas cousas. Para min, case máis importante, os servicios que se prestan e como se prestan. E, por lo tanto, creo que aquí hai unha magnífica oportunidade de volver a demostrar que Galicia Calidade é moito máis que un lema. É unha realidade que facemos entre todos. E aquí en Vigo me satisface especialmente por obvias razóns. Moitísimas gracias.